A Xunta de Galicia e a Fundación Reina Sofía executarán este ano cun investimento total que supera os 170.000 euros dúas intervencións de restauración ambiental en espazos protexidos afectados por incendios forestais nos concellos de Rubiá e de Folgoso do Caurel. A súa maxestade a Raíña Dona Sofía e a conselleira do Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, acompañadas polo delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, e por numerosas autoridades locais, provinciais e autonómicas, realizaron hoxe unha visita ás zonas que serán obxecto de ambas actuacións, impulsadas no marco do convenio que asinaron ambas institucións o pasado mes de xaneiro. En primeiro lugar, achegáronse ata o concello de Rubiá, onde dende o miradoiro de Oulego puideron observar unha albariza tradicional ou colmear en pleno corazón do Parque Natural Serra da Enciña da Lastra, que resultou afectada o ano pasado por un incendio forestal e que se quere recuperar agora, xunto coa pista de acceso. O obxectivo desta actuación é rehabilitar a estrutura para posteriormente instalar colmeas activas e así promover a actividade apícola local e ao mesmo tempo favorecer a restauración florística da contorna. Non en balde, estas construcións tradicionais de pedra, xeralmente de planta circular e destinadas orixinalmente a protexer un conxunto de colmeas dos ataques do oso, representan non só un elemento patrimonial emblemático e singular de Galicia, senón que na actualidade son consideradas necesarias para promover a potenciación de poboacións de especies polinizadoras. Hostia, esa con el móvil ahí.